apertura da terceira Semana da Música do IES Isidro Parga Fundal. Esperamos que os obradoiros, charlas e concertos que fixemos ao longo destes días acadaran o seu objetivo, achegarvos un pouco máis ao mundo da música. Dende xaneiro, escoitamos a sair a chegar do instituto diferentes melodías, coas que pensamos, esperemos que estedes de acordo, melloramos os ánimos durante estas semanas e coñecemos novos estilos musicais. E esperamos que este concerto, no cual levamos preparando durante tanto tempo e con tantas añas, teña o mesmo éxito. Como vedes, está todo invadido de cables, micrófonos e cámaras, por lo que convertimos a Peixeira nun estudio de grabación. Por iso, vos pregamos o máximo silencio.
Algo lo que me invade, todo viene de dentro.